Todos os que queiran innovar e todos os que queiran internacionalizar as súas compañías van a ter o apoio incondicional do Goberno galego. Tanto para innovar, para investigar, como para exportar, ese apoio está blindado fronte á dificultad de investimento que teñen actualmente as administracións públicas. A innovación e a internacionalización están blindadas nos presupostos do ano 11 e seguirán blindadas no presuposto do ano 12. Hoxe mesmo, a convocatoria de 30 millóns de euros para innovación acredita que, a pesar desta crisis, estamos incrementando as partidas relativas á innovación.